no horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca. Unha nova traxedia no mar volve sacudir Arousa. O cerqueiro sin querer 2 con base en Portonovo afundía este martes a 4 millas e media ao sur de Fisterra, na zona dos Baixos de Meixide. Os Baixos de Meixide son peligrosos, estamos no principio, no fin da Costa da Morte, a verdad que si son moi peligrosos, eso sin duda alguna. Uns botarán a culpa a unha cousa e outra a outro, pensamos que o barco viña un pouco atravesado, e o mar é o que é. De todas as da tarde, Salvamento Marítimo recibía a alerta da Radio Baliza e activaba de inmediato o protocolo de emerxencia. Ata a zona desprazouse a Salvamar Regulus, que rescatou o cadáver de 2 tripulantes, e o Elimer, que recuperou o corpo doutro falecido. 6 tripulantes puideron ser rescatados con vida por 2 pesqueiros que se atopaban nas inmediacións e foron trasladados aos portos de Muros e Fisterra. A nova causou unha gran consternación en Cambados, de onde eran os 3 falecidos, entre eles o patrón da embarcación e o desaparecido. Con 4 compañeiros, a parte de mariñeiros, algúns teño unha relación personal con eles. Non teño palabras, é un momento moi duro. Os que estamos no mar sabemos o que é isto, e sempre estás exposto a que che veña unha hostia de revés destas. As escenas de dor sucedéronse no porto de Porto do Son, onde se instalou un centro de recepción de familiares. Alí chegaron os cadáveres recuperados pola Salvamar Regulus, que tras ser recoñecidos polos familiares foron trasladados ao Hospital Clínico de Santiago para practicarlle a autopsia. Temos que lamentar agora mesmo dos 10 tripulantes, tres mortos. Un deles foi trasladado en helicóptero a Coruña e outros 2 aquí a Porto do Son, onde nos atopamos, agora mesmo un desaparecido. Os outros 6 tripulantes feridos, afortunadamente de escasa consideración, están agora mesmo 4 no Clínico de Santiago, un deles con traumatismo nunha perna, según nos din os médicos, e outros con hipotermia, 2 tripulantes máis no Hospital de C, tamén con hipotermias, e en principio que nos din é que ningún dos casos reviste gravedade, por lo tanto, xa digo, lamentar eses 3 mortos confirmados e ese desaparecido están sendo trasladados, xa digo, do Porto do Son ao Clínico de Santiago. O outro falecido foi trasladado a Coruña. En Portonovo a tristura e a sorpresa eran os sentimentos máis compartidos entre os mariñeiros que se foron achegando ao porto a medida que coñecían a triste nova. Son xente conocida, son xente mariñeiros de toda a vida, con moita experiencia no mar. O patrón leva nese barco prácticamente desde que ese barco empezou a traballar. Traballaron en condicións moi radicales moitas veces, o sea, un barco que estaba preparado para traballar con malas condicións de mar. Entonces é un pouco sorprendente. O Sin Querer 2 tiña base neste porto e pertencía á empresa Pescados Vixa, propiedade dunha familia de Combarro. Antes era coñecido como Praia de Portonovo, dun armador da localidade. Para min era o mellor barco que había na costa. Con eso che digo, todo un barco de ferro, un barco ben preparado, pescaba moi ben. Pero os despistes, o que pudo haber pasado aí, é a desgracia que temos no mar, que sempre nos pasan este tipo de cousas. Dos 6 supervivintes desta traxedia, 4 son veciños de Portonovo. 2 deles, David e Cristian, son naturais da localidade. Os outros 2 son de orixe senegalesa. Xunto cos seus 3 compañeiros falecidos e o patrón desaparecido, todos de Cambados, estiveran faenando no Cantábrico e tras facer noite no Porto da Coruña, regresaban a casa. Llevaba 4 días en Gijón, ayer por la tarde paró en La Coruña, estuve pescando en La Coruña Jurel, y arrancaron para venir vacío para Portonovo, y a la altura que se veía de Fisterra, pues oye, pues ha pasado la desgracia que ha pasado, y por lo tanto de los 10 tripulantes, 6 afortunadamente están con vida, hay 3 fallecidos y 1 desaparecido. Parece ser que los 4 son de la localidad aquí, hermana y vecina de Cambados, ¿no? Independientemente de donde sean, pues es una noticia muy triste,
estamos pues todos moi consternados e afectados porque por isto que ha sucedido, que venían pues, para pasar as navidades en casa con sus familiares e, bueno. En Portonovo esta tarde tampouco coñecían as circunstancias que rodearon o tráxico accidente, aínda que se apuntaban a que as condicións do mar non eran malas para navegar. E non é cuestión do tempo, ni moito menos, é cuestión de algún despiste, porque hai un baixo, que é onde supoñemos que investiría, que está bastante aberto da costa e, non sei, deberse despistar, pasar sin pensar en él, e tocaron en él e funde o barco. No que todos coincidían era en sinalar o alcance desta nova traxedia no mar. Pues ahora apoyar a las familias y estar ahí a su lado para pasar estos difíciles momentos. Y claro, este es un golpe muy duro para el puerto, para la gente, para las familias, para todos. Y en estas fechas más todavía. As longas negociacións para chegar a un acordo sobre o reparto das cotas de pesca en Europa tiveron resultados relativamente satisfactorios para a flota española, que incrementa as posibilidades de pesca con respecto ao anterior exercicio. Destaca especialmente o mantemento da cota da pescada sur, para a que a Comisión Europea plantexaba inicialmente unha rebaixa do 14%. Eu creo que conseguindo salvar a merluza, pois, aínda que nós pretendíamos pois que xa que está o acordo político de aprobación do plan plurianual, que se nos puderan aplicar unhos rangos, xa non digo os máis altos, pero sí un pouquiño máis, podríamos ter incluso incrementado as posibilidades de pesca de merluza. Destaca tamén a subada cota do xurelo nun 18% na 8ª C e nun 69% na 9ª A. Pola contra, a Xarda experimenta unha baixada considerable do 20% e mantense a veda da cigala do Cantábrico. Pero eu entendo que así como punto máis negativo pois está a imposibilidade de abrir durante máis tempo a cigala do sur e tamén, eso xa o traíamos de NEAF, o tema da cabala. Creo que son os aspectos así máis negativos. Malia todo, a valoración da Consellería é positiva, tendo en conta as difíciles expectativas con que partían. A flexibilización na aplicación da prohibición dos descartes que entra en vigor o 1 de xaneiro e no intercambio de zonas e especies garanten o mantemento das posibilidades de pesca a pesar das capturas accesorias. Para ser un consello que viñamos, pois eso, con moitas novedades, porque había que acadar o rendemento máximo sostible, había que acabar cos descartes, pois era algo que en principio nos traía preocupados, non? Entón, hoxe eu podo decir que, vista que se lle dá solución, entendemos a todo o tema dos descartes, vistas as flexibilidades que se dan para intercambio de especies e de zonas. Eu confío na conservación e o respeto ao medio ambiente. Eu confío na pesca de boixura artesanal e selectiva. Eu confío no traballo feito con esmero e agarimo. Eu confío no mellor sabor e na máxima frescura. Confía na calidade e busca este distintivo. Pesca de Rías, de onde senón. Entre as primeiras medidas previstas por Rañeiros da Ría para a xestión do libre marisqueo figura o paro da actividade entre o 7 e o 15 de xaneiro. O obxectivo é favorecer a recuperación dos prezos que tenden a caer en picado tralo Nadal. Polo de agora, a entidade xa solicitou á Consellería do Mar a autorización para o peche de todas as zonas dedicadas ao libre na ría. A semana pasada tivemos unha reunión, as cofradías que estábamos involucradas na gestión do libre marisqueo, e por unha maioría acordouse de pedir o peche desde depois de Reis hasta o día 27, empezar a traballar o que é a primeira semana hasta Reyes, e traballar a última semana do mes de enero. E despois, a partir de febrero, marzo, seguir traballando como sempre. En esa época os precios baixan moito e hai zonas as cales xa están moi queimadas de por sí, e darlle un descanso de 15 días, que son os kilos que van salir desas zonas, e evitar que, xa que hai pouco marisco en esas zonas, mal vendelo. Sabemos que a final de mes suele repuntar un pouquiño máis, e en febrero e marzo xa volven a collos precios máis ou menos normales. Para compensar este paro temporal, Rañeiros propón a ampliación da campaña ata mediados de abril, aínda que esta decisión dependerá do estado dos bancos. E incluso barajamos a posibilidad, que vaise tratar en outra reunión
que vai ser máis pa diante, a posibilidade de que estes días que estamos perdendo ahora, ampliálos despois en abril. Unha vez o DOGA publique a resolución oficial sobre o permiso de xestión concedido á entidade, elaborarase un plan concreto cos períodos de peche e apertura, topes e sistemas de vigilancia e control. As propostas que facemos, nós vamos facer unha gestión, nós vamos facer unha proposta á Consellería en base a un artigo dun biólogo, porque que non fai un biólogo, os escritos, en base a eso, penso que terán que aceptar a proposta, penso eu, non? Malo será que deneguen unha proposta para reservar un recurso. Ahora sí, se non lo conceden, habrá que tomar medidas, porque senón non estaremos facendo a nosa gestión, estarán facendo eles. Portos de Galicia regresou do Salón Náutico de París coa sensación do traballo ben feito. O ente autonómico recibiu numerosas valoracións positivas da estrategia que están a seguir nos peiraos da súa titularidade, consolidando unha oferta náutica de primeiro nivel. Mais aínda cando xa están a traballar para pechar o documento básico da nova estrategia 2020-2028. Portos de Galicia confirmou en primeira persoa o interese que xera a náutica galega. O seu stand acolleu numerosos encontros con empresas interesadas na oferta autonómica. Un dos eixos onde estamos facendo maior incidencia no Salón Náutico de París respecto á oferta galega é nos aspectos que teñen que ver co negocio náutico. Estamos falando da diversidade de contactos que vimos de manter con empresas que teñen moito interese en Galicia, tanto desde a perspectiva de poder chegar a traballar ali, desde o punto de vista do charter, como empresas que teñen moito interese en organizar comitivas náuticas hacia Galicia, en algúns casos que teñan que ver co fenómeno xacobeo e a súa promoción, pero tamén desde o punto de vista das inmellorables oportunidades que ofrece Galicia desde o punto de vista turístico nun sentido amplio. No Salón francés, os representantes de Portos mantiveron contacto directo con usuarios da náutica interesados en visitar as instalacións galegas. É o caso de Claudio Galex, un experto navegante de vela clásica de París, que o ano que ven volverá a visitar Galicia. Mucho bonito, porque hay mucho paisaje, hay el mar, ahí entró en la tierra y hay algunos patrimonio rural que es muy perfecto, muy agradable porque hay todas las instalaciones como muy tranquila y muy profesional. Las marinas, las Rías Bajas, yo conozco muy bien las Rías Bajas. No seu interese por explorar novas posibilidades de negocio, Portos de Galicia mira cara ao período de invernada das embarcacións, lugares onde acoller barcos de outros países para que pasen o inverno. Algo que ten que ver tamén coas posibilidades de negocio ben determinado por eso que se coñece pola invernada das embarcacións. Galicia dispón no conxunto dos seus peiraos deportivos dunha serie de marinas secas, de zonas de varada, donde embarcacións de outros países poden pasar o inverno e, ao mesmo tempo que poden recibir ese mantemento para esos meses de inverno, tamén, por suposto, poden achegarse ali os seus usuarios para navegar, sobre todo no fondo das rías. Esa é unha perspectiva tamén de negocio, é unha perspectiva de actividade económica que está absolutamente relacionada coa habitual e coa clásica da promoción aos milleiros e milleiros de usuarios. Con todo, o presidente do ente autonómico non oculta a súa satisfacción. José Juan Durán destaca que se trata do froito do traballo entre a administración, xestores dos portos e os concellos que apostan pola náutica como elemento dinamizador da actividade económica. Debemos estar razonablemente orgullosos do salto cualitativo que está experimentando a náutica galega. E cando digo é porque a veces son as propias persoas de outros países os que nos falan en ese sentido do salto que dou a náutica galega e desde logo ás claras está. Foi un traballo e sigue sendo un traballo
riguroso da administración, pero tamén das persoas que xestionan os portos, das empresas, dos clubes náuticos, concellos que apostan pola náutica como elemento dinamizador da súa actividade económica. Precisamente entre eses concellos figura Boiro, que por cuarto ano consecutivo participou tamén neste Salón Náutico. Da man de Portos, no marco dun plan estratégico global da náutica autonómica, o concello segue estreitando lazos e afianzando novos mercados no panorama internacional. Son moitos os atractivos que Boiro ofrece aos seus visitantes e que deu a coñecer no Salón Náutico de París. Gastronomía, natureza e seguridade son só un exemplo do que máis valoran os miles de visitantes que cada ano recalan os seus portos. Outro dos aspectos que valoran importantemente é a seguridade que hai en Galicia, a seguridade que hai en Boiro, a pouca delincuencia, que poden andar tranquilos, a limpieza que temos nas nosas rúas, nas nosas calles, os nosos parques que o valoran infantiles moi positivamente, tanto en cantidad como en calidad, como podemos ver aquí apenas se ven, non? O noso cuidado do medio ambiente. De Boiro tamén o que valoran estes paseos que fixemos estes últimos anos no río Coroño, tamén poderon disfrutar como estaban facendo do río Obreiro en un noso paseo de Barraña, un boiro integrado no medio ambiente, un boiro integrado na playa, un boiro integrado no mar, un boiro integrado na gastronomía e nos seus produtos, e entonces integrado nas nosas festas. Ademais de consolidar a presenza da súa oferta náutica nos distintos mercados internacionais, o Concello acudiu a este salón con novos retos entre mans. O alcalde mantivo conversas con empresas especializadas nos sistemas de robotización e monitorización enfocados á limpeza das infraestructuras portuarias. Miramos como van a ser os portos do futuro, intelixentes, medioambientalmente sostenibles e eficientes enerxéticamente e respetuosos co entorno mariño e co entorno onde viven os nosos mariscadores. En ese sentido, decir que entablamos conversacións con empresas como Safran, Lladís, Safran Hispano-Suiza, para valorar e ver os sistemas de robotización, monitorización, aparatos intelixentes para tanto mantenimento, limpieza de dársenas, limpieza de pantaláns e limpieza de portos. Outros dos esforzos da náutica boirense están centrados cara a mellora da eficiencia enerxética na busca de sistemas que permitan a autoxeración de enerxía nos portos. Outro terceiro punto que habría que intentar conseguir e valorar a tecnoloxía que hai aquí de facer os portos autónomos e independentes enerxéticamente con autoxeración de enerxía eléctrica. En definitiva, unha aposta pola aplicación das novas tecnoloxías no camiño cara á excelencia que persegue a náutica galega. No horizonte, nos teus recordos, no carácter, no que che gusta, na túa coraxe, no que vives, no futuro, no máis bonito, no que te enamora ou no que tes máis cerca, levas a miña marca. Cando se trata de escoller o mellor, o noso mar marca.